Ola a todas e benvidas a Canle. Agardo que esteades super ben. Eu son Laura e hoxe apetecíame falarvos de algunhas malas praxes en canto a tratamentos médicos. Primeiro que nada quero dicir que fago este vídeo a raíz dun comentario no vídeo sobre a menopausa que me pedía saber máis sobre a terapia hormonal substitutiva, así que decidín xuntar ese caso con outros que coñezo e que seguen máis ou menos o mesmo patrón. Así que se hai un tema que vos gustaría que tratara, xa vedes que aínda que sexa un mes e medio despois fago caso. E dito isto, comezamos co vídeo. Hai un texto de Nancy Tuana, unha filósofa estadounidense, que fala de como a ignorancia é algo producido activamente e non algo pasivo e que me gusta moito. De feito, se me seguides en Instagram xa o veríades porque publiquei algunha vez e está guardado nas carpetas destacadas. Neste texto, Tuana establece unha clasificación para as diferentes prácticas que implica esta produción da ignorancia. Resumidas, serían cando sabemos que non sabemos, pero non nos importa, cando nin sequera sabemos que non sabemos, cando hai unha vontade de non querer saber, a ignorancia dende o coidado e, a que nos interesa para este vídeo, cando non queren que saibamos. Esta última práctica ocorre cando existe o coñecemento, pero o que interesa é a ignorancia pública de algún sector da poboación discriminado para protexer os beneficios empresariais. É unha práctica na que entra en xogo especialmente o privilexio. Ao longo da historia houbo algúns exemplos nos que as industrias farmacéuticas reciberon determinados coñecementos que puxeron en xogo a xestión da saúde das mulleres. Algúns exemplos dos que falaremos neste vídeo son a terapia hormonal substitutiva, a talidomida e o agreal, aínda que tamén poderíamos incluir outros máis controvertidos como a pílula anticonceptiva ou a vacina do papiloma humano. Sobre o tema da vacina, quería dicir que aínda non teño toda a información que me gustaría como para abordar o tema, polo que é un vídeo máis a longo prazo. Pero creo que é importante explicar que actualmente dentro da comunidade médica hai unha polémica con respecto á súa eficacia, así como sobre os efectos adversos que refiren tanto investigadoras como afectadas. Aínda así, a maior parte das organizacións sanitarias máis importantes do mundo manteñen a súa seguridade e a súa eficacia. Volvendo ao tema do vídeo, a terapia hormonal substitutiva foi un tratamento destinado ás mulleres menopáusicas. Segundo Terreiros, é o paradigma da medicalización de poboación sa dende o sistema sanitario en beneficio dos intereses da industria farmacéutica e do propio sistema. Comezou a administrarse a comezos do século XX, cando estaba composta únicamente por estróxenos, polo que provocou unha epidemia de cancro de endometrio nos 70. Precisamente por isto, o seu uso caeu en picado e a solución atopada foi volver a comercializala combinando estróxeno e proxestáxeno, posto que este último ofrece unha protección, limitada iso sí, contra o cancro de endometrio. Así, durante os anos 70 e 80, o que naceu como unha terapia hormonal para curar os síntomas da menopausa converteuse non só niso, senón que tamén melloraba o humor e a libido, previña contra a enfermidade cardiovascular, a osteoporose, o Alzheimer e o cancro de colon, inclusive rejuvenecía quen a tomaba. Unha maravilla, vamos! Non obstante, como todo o bo, isto acabouse cun estudo feito en 1998 en mulleres con enfermidade cardiovascular e no que non se atopou ningún beneficio desta terapia. En 2002 e en 2003 publicáronse os resultados doutros dous estudos, os primeiros ensaios clínicos sobre a terapia hormonal durante a menopausa, despois de tela prescrito durante 50 anos a millóns de mulleres. Ambos estudos relacionaron a terapia hormonal substitutiva co incremento de cancro de mama, cancro de endometrio, enfermidade cardiovascular, ictus e tromboembolismo venoso. Ademais, tamén concluíron que estes riscos aumentaban co tempo de exposición á terapia. A denuncia de Terreiros é que esta epidemia nunca foi estudada nun documento polo Ministerio de Sanidade, que é o organismo responsável das políticas farmacéuticas. Foi unha epidemia silenciada e ignorada. Esta autora tamén destaca un texto de Adrienne Fewberman, unha farmacóloga que participou como experta nun litixio en Estados Unidos no que se presentaron até 1500 documentos que demostraban a promoción de medicamentos mediante escritores fantasma colocados en revistas médicas para influir en quen prescribe os tratamentos. Berman aseguraba que este tipo de aportacións se poderían contar por centenares e inclusive por miles. A talidomida, pola súa banda, foi un medicamento comercializado a finais da década dos 50 e que inducía o sono a base de sedantes. Se consideraba un medicamento moi seguro, posto que as sobredoses, aínda que fosen intencionadas ou accidentais, non eran mortais,
polo que adquiriu moita fama, especialmente entre as embarazadas que habitualmente non podían tomar outro tipo de medicamentos para inducir o sono. O problema foi que despois de que as nais embarazadas tomaran este medicamento durante a xestación, naceron máis de 10.000 bebés con importantes malformacións en toda Europa, Asia e Oriente Medio, polo que se prohibiu o seu uso. Non obstante, durante máis de 30 anos, as autoridades españolas negaron a existencia deste problema no país, até que en 2003 se fundou a Asociación Española de Víctimas da Talidomida e se viron obrigadas a recoñecer non só que había un problema, senón que o medicamento fora vendido legalmente dentro do sistema sanitario público español até 3 anos despois da súa prohibición oficial. Por último, o Agreal tamén foi un medicamento que se prescribiu a mulleres sas que experimentaban sufocación coa chegada da menopausa. Foi comercializado en España dende 1983 até 2005. Nese ano prohibiuse tras comprobar que un consumo prolongado deste fármaco podía causar danos irreversibles e crónicos de carácter psiquiátrico e neurolóxico. A día de hoxe, algunhas das vítimas refiren que, ademais, ao suspender a comercialización, o seu tratamento interrompeuse de golpe, polo que comezaron a sufrir un incremento dos efectos secundarios como fatiga, depresión, ansiedade, perda de memoria, arritmia, dor de cabeza e tremores, chegando a dicir inclusive que era como estar morta en vida. Até aquí o vídeo de hoxe, agardo que vos resultara útil. Se aínda tendes curiosidade por coñecer máis historias como estas, teño unha lista dos vídeos especiais que fixen por Xamaín, onde falo doutros medicamentos, enfermidades como a histeria e a curación por autoridade. Como sempre, deixo vos toda a información deste vídeo na caixiña da descripción. Mando vos unha aperta enorme e vémonos no próximo vídeo.